o Goberno da Deputación elevará a un pleno extraordinario vindeiro 5 de abril a aprobación das actuacións do Plan Único 2022 que inxetará nos 67 concellos da provincia máis de 25 millóns de euros de fondos públicos. O principal instrumento de cooperación cos concellos do ente provincial someterá a debate a relación de proxetos que as entidades locais propuxeron para executar o aveiro deste plan. Os concellos danlle prioridade aos investimentos, a creación de emprego e o servizo de axuda no fogar. O 70% dos fondos, un total de 15 millóns de euros, destinanse a executar máis de 560 obras ou suministracións que chegarán a todos os municipios da provincia co fin de mellorar e acondicionar estradas, pistas e camiños, accesos a núcleos de poboación, pavimentación de vías públicas e a mellora de infraestructuras. Por outra banda, 3,5 millóns de euros irán ao fomento do emprego. A institución provincial creará preto de 300 postos de traballo a través desta liña unha das máis importantes do plan xa que permitirá que os veciños destes municipios consigan un traballo no lugar onde viven e atallar o reto demográfico. O Servizo de Axuda no Fogar que a Deputación financia con este plan en concellos de menos de 20.000 habitantes recibirá 3,2 millóns de euros. Isto suporá que os municipios lucenses poderán achegar esta prestación social a 3.000 veciños e veciñas. O SAF xera un importante número de postos de traballo no que a maioría son mulleres. O resto das partidas irán a liñas como a medidas COVID para que os concellos poidan afrontar gastos derivados da pandemia, a promoción turística, mellorar a administración electrónica ou feiras e mercados, entre outras. Para o plan único deste 2022, a deputación achega 21,5 dos 25 millóns de euros que xuntos concellos inxectarán a sociedade na economía mellorando os servizos públicos á cidadanía. Por segundo ano consecutivo, a institución provincial aprobou as bases do plan no ano anterior á súa vixencia, polo que os concellos poderán acometer estes fondos con maior previsión e tempo trala a súa aprobación.